Comparecemos como todos os meses para dar os datos tanto do paro rexistrado como tamén das afiliacións. Eu teño que decir que sempre analizamos pois a súa evolución, a evolución do mercado laboral galego a medio e longo prazo. E dentro da prudencia coa que trasladamos sempre estes datos, creo que son uns bons datos os que corresponden ao mes de maio. No que se refire ao paro rexistrado, pois con algo máis de 109.000 parados, temos a mellor cifra de toda a serie histórica nun mes de maio. Se vamos á comparativa interanual, baixamos o paro, pero quizás o máis destacado sexa a comparativa intermensual, na que baixamos o paro un punto por riba da media nacional, e somos precisamente a segunda comunidade autónoma na que nesa comparativa máis baixa o paro. E no que se refire ás afiliacións, con 1.111.000 afiliacións, tamén é o mellor mes de maio de toda a serie histórica. Temos 17.000 afiliacións máis que o ano pasado e respecto do mes anterior, pois 8.000 afiliacións máis. Eu creo que estes datos, e digo con toda a prudencia, reflicten claramente a boa evolución do mercado laboral galego, un mercado laboral dinámico que crea, ademais, emprego de calidade. E isto ten moito que ver co bo comportamento tamén do noso tecido empresarial.